Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canal Riel Baixas, no concello de Ribadomia, onde naceu esta Santa Casa. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e analizaremos a política municipal de tres concellos importantes, non só para estes municipios, sino para as, digamos que, as análisis e as consecuencias dende o punto de vista político para o resto da audiencia. Estará connosco o portavoz do Partido Socialista no Concello de Pollo, Gregorio Agís, para facer balance destos 3 anos e, lóxicamente, facer e analizar a política do Concello capitalino, do Concello de Pollo, dende o punto de vista do Partido Socialista. Estará connosco porque acaba de ser nomeado presidente do Partido Popular de Padrón, Ángel Rodríguez, ele é diputado autonómico, é portavoz do Partido Popular no Concello de Padrón, gobernado polo Partido Socialista en asociación co Bloque Nacionalista Galego, e tamén nos ven a falar de cal vai ser ese proxecto que acaba de empezar como presidente do Partido Popular para este Concello de Padrón e tamén, lóxicamente, a facer balance da xestión destos 3 anos que van alá de xestión municipal. Saben vostedes que no mes de maio do ano que ven, 2027, habrá que examinar os nosos representantes políticos municipais e votar por quen nos consideremos o mellor. E abrimos este turno de análisis para facelo tamén dun concello importantísimo e capitalino, que é o Concello de Cambados. Ten moito, non só é a capital do Albariño, sino que é a capital casi de Galicia, porque non sei se chegaríamos... Bueno, podemos decir, capital política do Salnés tamén. E moitas máis cousas. Sede da Mancomunidade, non? E moitas máis cousas. Lle damos a boa noite e a benvida a Tino Cordal, primeiro teniente alcalde do Concello de Cambados, pero tamén portavoz de Somos Cambados. Moi boa noite. Moi boa noite, benvido. 75% de xestión, de mandato. Sí, a verdade é que o tempo pasa bastante rápido, xa van alá case 3 anos das últimas eleccións municipais. Bueno, despois veu ese período de negociación para formar goberno, consolidouse, digamos, un novo pacto cuatripartito que comenzou a funcionar a partir do Brán do ano 23 e agora estamos xa afrontando, digamos, ese último ano de mandato. Como pecha o 25 e como pecha estes 3 anos? Se vostede lle tuvera que decir aos veciños de Cambados, polos que votaron, digamos que a Somos Cambados e que apostaron por vostedes, é dicir, nós do noso programa levamos feito, levamos cumplido, estamos cumplindo, estamos en trámite de un porcentaxe, un balance, así un pouquiño con algún detalle? A ver, eu creo que a xente xa, dende o ano 2015, é consciente da nosa forma de ser, non? Da nosa forma de traballar por Cambados. Non somos, digamos, especialmente pedichóns, non? Que se diría no argot cambadés, non? E creo que traballamos con moita senioridade, sempre tratando tamén de consolidar o goberno, de cohesionalo, e despois están as mostras, non? Nas nosas áreas. Eu creo que a compañeira Noelia Gómez, concelleira de Deportes e Mocidade, leva facendo unha excelente xestión nas súas áreas. Pola miña parte, xa saben tamén que eu, digamos que comparto as miñas obrigas no Concello co meu traballo persoal e creo que está xa tamén demostrado o esforzo que fago naquelas áreas que me toca xestionar. Son menos agora do que foron antes, porque encárgome de xestionar todo o que ten que ver cas festas, co Nadal, co Entroido, co Albariño, e tamén na área de terceira idade e na área de comercio, onde creo que o labor que se fai dende o Concello de Cambados dende o ano 2015 é notorio e creo que é de agradecer por parte dos propios comerciantes e dos hosteleiros o cambio que deu Cambados nese sentido e tamén a boa relación que temos ca Asociación de Comerciantes Zona Centro, que, bueno, dá mostras delo prácticamente todos os meses cas numerosas actividades que facemos. Eu creo que o balance en xeral para as áreas de Somos Cambados é moi positivo e creo que tamén os compañeiros de goberno fixeron un traballo bo, a pesar de ter tamén atrancos importantes por parte doutras administracións, sinaladamente por parte da Xunta de Galicia, que dende que hubo un cambio político en Cambados apenas inviste en Cambados. Calquera cambadés, calquera cambadesa pode darse conta das inversións que facía a Xunta en Cambados ata o ano 2015 e como prácticamente
nos ten abandonados cando non bloquea determinadas accións, como sinaladamente pois, no caso de Portos, non? Xa que logo, pois eu creo que tanto os compañeros de goberno como nós, traballando a veces con moitas dificultades, conseguimos sacar adiante o goberno e conseguimos demostrar que somos capaces de traballar incluso pois nese contexto nada fácil. Como se leva un goberno a 4? Bueno, a verdade que nós xa estamos acostumados. Eu son un firme defensor dos gobernos de coalición, porque creo que os gobernos de coalición exixen un maior control por parte dos socios. Pero ás veces hai personalismos, non? Bueno, eu creo que tamén son gobernos que son menos corruptos, no sentido de que precisamente porque hai esa necesidade de control, estánche vixiando sempre os outros compañeros de outros partidos e demais, e eu creo que son gobernos tamén máis transparentes. Xa que logo, pois, home, igual non é tan doado como cando se goberna por maioría absoluta, pero precisamente esa necesidade de buscar acordos, esa necesidade de dialogar, esa necesidade de ser transparente cos teus compañeros de goberno é algo que, dende logo, me parece tamén moi positivo para a asistencia de gobernos de coalición. Recordamos para a audiencia, ano 23, as últimas eleccións, Cambados que anda cerca dos 14.000 habitantes, Partido Popular 8, Partido Socialista 4, Somos Cambados, Tino Cordal 2, BNG 2 e Cambados Pode 1. Minuto e resultado dos orzamentos. Que pasa? Cal é a lectura e que pasou? A ver, o que dicía antes tamén nos gobernos de coalición, obviamente hai que negociar. Somos 4 partidos e cada un intenta, pois, digamos, obter os... Pero houve un anuncio de que estaba ok. Que estaba feito. E que pasou? Choveu de noite? Pois non sei que pasou, pero tanto o alcalde Samuel Lago como o portavoz do BNG, Eliso González, o portavoz de Cambados Pode, José Ramón Abal, e eu mesmo, estábamos nunha xunta de goberno onde se deu por pechado aquel acordo. Non sei a que veu despois, pois, bueno, pois polo visto que hubo un cambio de opinión, pero creo que, a ver, hai testigos desa reunión, non? E nesa xunta de goberno, pois, nos demos por resolto todo o camiño de negociacións. Bueno, depois, porque ademais ao parecer, non? Bueno, porque foi o mismo que se dixo nesa reunión, eran un par de cuestións moi pequenas, que ademais tiñan que ver cas propias áreas, non, de Cambados Pode, o sea, era sacar un pouquiño dunha área de Cambados Pode para poñelo noutra área de Cambados Pode. Co cal, pois, bueno, non sei cal foi o motivo polo que, cando había un acordo, depois díxose que non, e eu creo que estamos na senda dese acordo e eu espero que, finalmente, no pleno ordinario deste mes de maio, pois aproben... Cando corresponde? Cando toca o pleno? O último xoves deste mes, que creo que é o día 28. Un par de semanas. Pois espero que se aproben definitivamente os orzamentos, estarán despois a exposición pública e entrará en vigor, pois supoño que xa alá polo mes de xuño. E está en perigo, hai... bueno, lóxicamente aproveita a oposición, que neste caso é solo o Partido Popular, para botar gasolina, lóxicamente. Bueno, entendo, está na oposición. Claro. Entonces, hai risco de... Eu non vexo risco de nada. Risco de... Non acordo, ruptura, aquí paramos, son estrategias para, dentro dun ano hai eleccións, porque digamos que cando os argumentos son moi debles, ou moi febles, perdón, pois o mellor é que hai outras cousas, non? Eu creo que non. A veces é que en política hai cuestións que son difíciles de explicar, non? E non o digo neste caso por min, digo por parte de quen o tería que explicar, non? Pero, a ver, para min o único risco, o único perigo é, por exemplo, eu como persoa, digamos, responsable, como máximo responsable da organización da Festa do Albariño, e que a entrada a vigor dos orzamentos xa me vai poñer ás portas da Festa do Albariño. Eso para mí é o que máis me preocupa agora mesmo, non? Pero bueno, estou seguro... E as facturas que se deben aos acreedores... Claro, o sea, hai unha serie de facturas que sempre a final de ano, que por distintas circunstancias, pola data da factura, pola data de presentación,
quedan aí unha serie de cartos que claro, que esa xente está esperando por cobrar. Este atraso, digamos, esta dilación na entrada en vigor dos presupostos supón tamén un prexuicio para eses proveedores e, claro, resulta pois delicado, non? Para eles. Non é un tema menor, non é un tema... A mí é o que máis me preocupa. Vale, esa situación de que hai unha serie de proveedores que se lle deben cartos, vale, do ano pasado, que teñen que cobrar. E, ademais, a mí fame falta ter as contas claras para poder sacar adiante a Festa do Albariño. Xa tendo en conta que, ademais, polas circunstancias económicas e os recortes e demais, vamos ter un orzamento, bueno, eu polo menos, igual que os demais, pero eu singuladamente no que atinxe ao Albariño, pois máis limitado. Pero, bueno, confío en que ao final saia todo ben e o saquemos adiante. Claro, estamos falando de que, quero decir, os orzamentos, e sin que nos vayamos a Madrid, os orzamentos para un concello son superimportantes. Estamos no mes de maio, se aprobarán a finales de mes de maio, entrarán en vigor, e entonces todos esos meses de retraso sempre hai consecuencias, non? E ás veces aí sí que a oposición, non sei se con ou con máis razón ou con menos razón, sí que ten dereito un pouco a queixarse de que a xestión debería estar feita antes, non? Sí, pero tampouco pasaría nada, por exemplo, sería tan dramático, non? Si pensade, por exemplo, no que ocorre no goberno central. Están cos orzamentos prorrogados, estamos xa prácticamente en maio, e en principio tamén van a seguir prorrogados os orzamentos. Co cal, a ver, o goberno pode funcionar, que pasa? Entras nunha dinámica que pode ser un tanto, digamos, difícil, porque a hora de actualizar e a hora de, por exemplo, recibir máis fondos... Pero xa só os IPCs, as diferencias de IPC, eso en 4 ou 5 anos é un diferencial altísimo. Xa temos tido os orzamentos prorrogados no Concello de Cambados e funcionamos igual de ben. Agora, claro, nós preferimos actualizalos. E, ademais, repito, porque tamén nos interesa no sentido de que agora temos un remanente de cartos que podemos utilizar cos orzamentos aprobados. Por eso era moi importante e éramos moi conscientes, eu creo que todos éramos moi conscientes da necesidade de apuralos. E o gallá, se tuviéramos feito, pois, en vez de facelo agora en maio, que estuvera feito no mes de marzo, non? Eso sería, pois, o ideal. Pero, bueno, ocurriu así e agora, pois, vamos a afrontar o que nos queda e tomar as decisións oportunas para sacar isto adiante. Foto da situación económica do Concello, como estamos de... Agora o Concello é un Concello sen débeda, saneado, con remanente. Eu creo que, bueno, foron, digamos, o ano pasado foi un ano moi difícil, o 24 tamén é certo que ainda arrastramos todos os problemas dende a pandemia. Pensade que a pandemia non rematou ata ben entrado o ano 22, e os sacrificios que tuvemos que facer os concellos, o sea, non solamente Cambados, os concellos en xeral, foi enorme. O sea, sentímonos realmente con pouco apoio, vou dicir de todas as administracións, o sea, non solamente da Xunta, vou dicir tamén do Goberno Central. O sea, a pandemia foi realmente unha sangría para os concellos, que tuvimos que facer fronte a unha serie de gastos inesperados, desenvolvendo unha serie de competencias impropias. E, bueno, en materia de emerxencias, en materia de seguridade, en materia de servicios sociais, non? E iso supuso un lastre para o Concello que, bueno, local, tanto Cambados como outros concellos, estou seguro que ainda nos estamos recuperando. Afortunadamente, nos pechamos o ano 2025 cun balance positivo, non temos débeda, temos remanente positivo e podemos afrontar agora o final do mandato nunha situación moito mellor da que estábamos. Estamos falando dos orzamentos de 11, algo de millóns, 11,3, sí, creo que tamén son os orzamentos máis elevados na historia de Cambados. E agora que falaba vostede de subvencións, non quero deixar de preguntarlle que pasou coa subvención da Diputación que se perdeu e que, lóxicamente, o Partido Popular aproveita para botarlle a culpa ao señor Abal e ao señor Lago. A veces... hai falta de dilixencia, houve algún despiste? No caso das subvencións, o sea, bueno, neste caso concretamente non foi só Cambados. Xa, foi Cambados e Vilagarcía. Tamén Vilagarcía, e aí, pois,
normalmente ten que haber unha certa cooperación institucional, un certo diálogo. Entón, pois, se hai algún tipo de problema que a entrega de algún tipo de documentación, a ver, existen os teléfonos, non? E normalmente, iso que suele ocurrir, que che envían un requirimento, che envían unha notificación e che avisan, oye, mira, que esta documentación falta algo, non falta algo, non? E neste caso, pois, parece que non se actuou coa suficiente lealdade por parte da outra administración. Bueno, eso non implica que a veces tamén, digamos, na tramitación, formando parte da burocracia, hubo algún problema ou algún erro, pero repito, neste caso, porque non foi solo, non só ocurriu con nós, pois, bueno, tamén fallou por parte da outra parte, digamos, da outra administración, non? Neste caso a Diputación, pois esa certa cooperación, esa certa, pois, non, vontade, non, de que os concellos, pois, entráramos finalmente nesa subvención. Mencionaba vostede, bueno, Cambados é conocido por moitas cousas, e moitas cousas boas, pero principalmente pola mellor festa do viño que hai no mundo mundial. Exactamente. E vostede acaba de mencionar que, lógicamente, pues, lle toca a vostede xestionar esta situación, pero me gustaría que fixera un paréntesis para informar de como están as obras, cales son os plazos do Pazo de Torrado e cales son as opcións de donde se poida facer o xantar oficial ou como a día de hoxe, con independencia do que vai a pasar, pero a día de hoxe cal sería, digamos que a folla de ruta ou as posibles alternativas. Sí. A ver, sabedes que nos xestionamos as obras, pero bueno, sí que sabemos que vai por bo camiño, por exemplo, todo o que ten que ver as obras que se están agora realizando, non? Por exemplo, no Pazo de Torrado, non? Que me corresponde á Concellería de Cultura fundamentalmente, pois, bueno, a ver, contamos que co plazo pois este un pouco xusto e que non cheguemos para a festa do Albariño, non? Co cal xa temos outra alternativa para o xantar, estamos barallando dúas alternativas, se podo dicirlo aquí, ou ben o Salón Peña ou ben a Cultural de Cambados. Tuvemos de feito unha reunión co Consello Regulador ao respecto e vamos agora a medir exactamente o espazo que temos nun lugar e outro e as condicións, falando tamén coa empresa do catering, para ver finalmente onde vai, pero irá ou ben na Cultural ou ben no Salón Peña, non? E despois, bueno, hai outras obras que están acometendo, tamén instalacións deportivas agora, non? Que está a compañeira Noelia Gómez xestionando, e esperamos, bueno, chegar ao Albariño, non? Que sabedes que unhas semanas, por non decir a semana máis importante do ano para Cambados, en boas condicións. Nos, bueno, este ano, obviamente, porque ainda estamos cos recortes do ano pasado, vamos ter menos orzamento para o Albariño, pero, bueno, vamos a sacarlo adiante. Ademais, o Albariño ten, dende logo, cada vez unha repercusión maior a nivel nacional e internacional e exixe un gasto tremendo en materia de limpieza, en materia de seguridade, en materia que ten que ver ca sanidade, en materia de logística, de infraestructuras. O Albariño non é solamente o ocio, digamos, a diversión, a música, os concertos, as verbenas, todo o demais é o máis importante do Albariño, non? E iso implica un traballo enorme que prácticamente nos leva case que todo o ano facelo. Pero é o mellor escaparate e a mellor promoción que se pode facer non só de Cambados, senón do viño e de Galicia, non? Creo que xa está claramente reconocida. A importancia, o impacto publicitario e informativo, o escaparate que supón para o turismo, para os negocios de Cambados e de toda a comarca. O impacto económico que supón o Albariño para Cambados mídese por moitos millóns de euros. Por eso. Quero dicir que aí ten que haber unha xestión perfecta de todo o que é o que, digamos, que o secundario, non? Por decirlo, o primario, pero non só do que venga a disfrutar, non? Para que o que veña a disfrutar encontre Cambados bonito e que poida disfrutar, non? Sí, entran moitas áreas, moita coordinación, xa repito, estamos agora xa con esas reunións, con ese regulador, esa pata importantísima, obviamente o Consello Regulador é fundamental para a celebración do Albariño, reunión en breve, ahora teremos tamén a reunión de seguridade, todo o que ven que ver cos equipos logísticos, os plans, digamos, o tema da sanidade, a limpeza, os baños, a reciclaxe, en fin, son moitísimos asuntos e podemos asegurar que, bueno, é complexo
e é un traballo arduo, non? Un traballo, desde logo, que non se fai soamente nunhas poucas semanas. É a mellor semana tamén para a hostelería e para o comercio de Cambados, non? Sen dúbida alguna, sen dúbida alguna. Para min é a peor semana do ano, pero bueno, para, dende logo, para, claro. Pero creo que para, ver, todos estamos esperando por Alvariño, e bueno, como xa levamos uns cantos anos, pois, dende o ano 2015, non? Pois asumindo esa responsabilidade, pois, en fin, xa temos algo de experiencia, sabemos, ademais, todos os anos aquilo que hai que corregir, e queremos e confiamos en que este ano sexa unha edición moi importante, preparándonos para a seguinte, que será o 75 aniversario, e que terá que ter algo de especial. Vaya, 75 anos, sí, casi toda unha vida, casi toda unha vida. E o que era esta comarca fai 40 anos, que non había viño, non había plantacións, non había adegas, Todo cambiou moito, sí, señor. Vostede, o que pasa é que vostede ainda é moi novo, pero... Bueno, xa sabes que non son tan novos. Bueno, Cambados en comercio ben, na organización dos mercadillos ben. No mercado estamos agora afrontando precisamente, a ver, temos moitísima demanda mercado, para o mercado de Praza de Abastos, proxecto... Claro, a ver, o problema que a Praza de Abastos, que a veces sale algún vídeo por parte da oposición, é que, a ver, é que aínda non temos o permiso de portos de plano especial. Xa vai alá máis dun ano que o alcalde máis eu fomos a Santiago. E aínda non podemos utilizar o Salón Peña, o sea, para cuestións, digamos, o sea, non podemos, por exemplo, a mí gustaríame facer determinados eventos no Salón Peña que non podemos facer. Non podemos aínda afrontar a reforma da Praza de Abastos e que non temos aínda a aprobación por parte de Portos, o plan. Non podemos, por exemplo, chega a Festa do Alvariño, vamos ter que pagar polo paseo da calzada. Na Festa do Alvariño nos pagamos máis de 12.000 euros a Portos por 5 días de ocupación. Chega, por exemplo, non sei, momentos importantes e sempre hai que grandes eventos que non se poden facer en Cambados por culpa de Portos. E por non decir a xente que nos bota a nosa culpa de obras, por exemplo, as estradas. É que o Concello non ten estradas, son prácticamente todas da Xunta ou da Deputación. As vías principais de Cambados, a Ribeira de Fifiñáns, que a coñezo moi ben, non? Cando ten pensado arreglar Portos a Ribeira de Fifiñáns, esa estrada? Nos fixemos as beirarrúas. Naquel momento, cando se fixeron as beirarrúas, que foi a principios do 23, xa pasaron 2 anos e medio, resulta que a idea era, nos facemos as beirarrúas e Portos, que queñe corresponde, que arranxe a estrada. Non se arranxou. Claro, agora din que tardarán uns meses, espero que non se poñan a arranxala na Festa do Alvariño, como fixeron ano pasado co Vallado, que fixeron limitando espacio para aparcar na dársena de Tragove. Entón, a ver, eu entendo que a cidadanía non ten por que entender de quen é o competente desto, nin que é o propietario desto, pero hai moitas cuestións que non se saben e que nos prexudican non solamente ao goberno, sino a todos os veciños e veciñas de Cambados. Pero, sin embargo, hai a conexión. A conselleira do Mar e a conselleiro de Economía acaban de firmar como se chama? A Lonxa Cambados 4.0. Hai un importante proxecto de acuacría Arousa para un investimento de, creo que 12 millóns de euros para a cría de rodaballo aí en Cambados, non? Digo que terán que preocuparse tamén por... Xa, digo, non, pero digo... Polos mariscadores, claro. Non, e polas empresas, non que traballan no mar, sí. Pero, bueno, eu o que sí que percibo é pois pouca vontade para colaborar co goberno municipal de Cambados en cuestións que son moi importantes para a vida dos cambadeses e das cambadesas, non? E, bueno, creo que é unha obviedade a estas alturas. Como está o rural? Fágame un repaso polo rural. A ver, o que se fixo, digamos que o que se fixo, o que se está facendo, ou que está pendente por facer nestos 3 anos que... A ver, igual que xa dixe un momento, son áreas que non corresponden pero vostede é o noso primeiro partido, sí, pero bueno, eu creo que se está traballando, sinceramente. E eu sei polo que fan os concelleiros, compañeiros de goberno, e que, digamos, as demandas que hai en materia de obras no rural, en materias de asfaltados, en materia de luces, en materia incluso tamén das propias casas da cultura e de actividades, non? O propio alcalde vai todos os luns, dá un repaso por todas as parroquias de Cambados para informarse e atender as demandas dos veciños. Hai unha preocupación neste goberno polo rural, polas parroquias de Cambados, e trátase de atender exactamente igual que se quere atender o centro de Cambados. Non hai ningún tipo de diferencia dunha parroquia a outra, nin do centro de Cambados o que sería o rural. Que lle gustaría decir a Tino Cordal
un pouquiño como resumen desta charla por aquí, desta reflexión. Que lle gustaría decir aos veciños de Cambados? Que o traballo que se fai dentro do Concello moitas veces, digamos, que non se ten recoñecido. Os que dedicamos o noso tempo á cidadanía, os que, digamos, dedicamos o noso tempo a preocuparse por resolver problemas dos veciños, o sea, facémolo porque realmente temos esa vocación, esa vontade de facelo, non? E creo que agora mesmo que en algúns países se está poñendo en debate a volta a mili, volta a un servicio militar, non? Neste ambiente un tanto, non? Militarizante, non? Crispado que hai. Seguro. Eu creo que máis importante que volver a poñer a mili sería que a xente, nalgún momento da súa vida, pasara algúns meses de servicio público, dedicado aos seus veciños e veciñas, para saber realmente o que supón, o que costa, tipo voluntariado, pero fixo. Claro, entón, é moi fácil, non, a veces poñernos aos representantes políticos no punto de mira e criticarnos por todo, polo que fagamos, polo que fagamos ben, polo que fagamos mal, etc. Pero eu creo que, de verdade, calquera representante político, se se presenta, é para facer as cousas ben, non? A veces, nunha situación de dificultades ou por falta de apoios externos, pois hai determinados asuntos, determinadas cuestións que non eres capaz de facer ou non podes facer. Pero, dende logo, a vontade e a honestidade, pola nosa parte, é de facer todo o posible por mellorar a vida da xente de Cambados. Que lle pide neste aniño, vostede é líder do seu grupo, que lle pide neste aniño antes de Navidades ou non sei se en maio do ano que ven? Que lle pido, digamos, en xeral, eu que pido, pois ter... A súa agrupación, a súa... Non, bueno, en primeiro que, a ver, nós sempre de verdade, chamámonos somos Cambados porque pensamos primeiro en Cambados, non? Nós non temos ningún, non pertencemos a órbita ningún partido de fora de Cambados e aí nos centramos, solamente no noso traballo en Cambados e nos identificamos plenamente. Entón, cando pido para Somos Cambados, pido para Cambados. Para min, prácticamente aí non existe distinción. A mí me gustaría que viñera maior apoio por parte da Xunta para poder acometer máis inversións, para poder, digamos, avanzar en asuntos tan claves para nós como é todo o desenvolvemento, bueno, dos terrenos portuarios, non? E despois, bueno, obviamente, para Somos Cambados, que siga sendo tan importante para o goberno municipal como foi dentro do ano 2015. Eu creo que temos demostrado traballo, honradez, honestidade. Ademais, somos a única formación política aberta cara á cidadanía. Nós sempre convocamos primarias abertas cara á cidadanía. Non impoñemos a ninguén, non? E volveremos a facer outra vez, non? De cara ás vindeiras eleccións, e por eso creo que é importante que Cambados siga medrando, que reciba apoios. Eu creo que estamos no bo camiño e espero que Somos Cambados sexa fundamental para afrontar unha nova etapa de éxito para o noso municipio. Tino Cordal, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitísimas grazas a vos por convidarme. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias, moi boa noite e moitos éxitos que serán vos para os cambadeses e para o resto, claro. Moitas grazas, para o resto da comarca. Nos vamos a policiar, chamando os patrocinadores, volvemos nun instantiño. Hoxe lle damos a benvida a aventura Dakar e karting de Sanxenxo, que se incorpora a este apoio, a este programa e a esta Santa Casa, e recibimos nun instante a Ángel Rodríguez, presidente e portavoz do Partido Popular no Concello de Padrón. Non a perdan.